Tras acusar ao Bloque Nacionalista Galego de falta de sensibilidade cos comerciantes e veciños polo peche de Raíña Vitoria, o Partido Popular centra agora as súas críticas no Partido Socialista. A agrupación liderada por Tino Fernández votou onte en contra da reapertura desta rúa. Fíxoo despois de que a edil Gloria Blanco visitase aos hostaleiros e comerciantes da zona para manifestarlles o seu apoio. El Partido Socialista de Pontevedra, sobre todo a través de su concejala de Promoción Económica, demostró, o al menos fingió demostrar, sensibilidad y empatía con los comercios y con la hostelería de la zona. Se presentó allí, habló con ellos y le transmitió que estaba en contra del cierre. De nada vale decir a las personas que estás en contra, de nada vale mostrar empatía, de nada vale sincerarte y decir que no entiendes esa decisión cuando a la hora de votar, votas en contra de la reapertura. Para os populares, a actitude do Partido Socialista é unha traición a Pontevedra. Neste sentido, Rafa Domínguez acusou hoxe aos socialistas de seguidismo e sumisión a Lores. El seguidismo y la sumisión del Partido Socialista con Lores es lamentable. Y es triste que a la hora de elegir entre la poltrona y los pontevedreses, el Partido Socialista de Pontevedra haya elegido la poltrona. El PSOE ha vendido a Pontevedra por un plato de lentejas. A Corporación Municipal debaterá no pleno do vindeiro luns sobre a reapertura desta rúa. Por iso, o voceiro popular pediu hoxe aos socialistas que reflexionen sobre o seu voto.